Despois da tormenta, sempre chega a calma. A quinta xornada da Liga Galega de Traíñas desplazouse ao Grove para disputar a 36ª bandeira Concello do Grove. Un día soleado e unha boa temperatura, as traíllas comenzaron a aquecer para preparar unha nova proba da Liga 2019. A primeira quenda estivo formada polos equipos que pechan a táboa, a Megrove Club de Remo, o Club de Remo de Rianxo e o Club de Remo Muros. De novo Rianxo comezou levando a dianteira e deixando rivais da manga sen case opcións. Na primeira virada, 3 minutos 18 segundos por 3 minutos 24 de Muros e 3 minutos 26 da Megrove. Unha diferenza que comezaría a ser decisiva no segundo xiro. 6.41 para Virxe de Guadalupe, 9 por diante de Muros e 12 segundos por diante da Megrove. A emoción chegou a partir da terceira referencia. A pesar de que Rianxo seguía escapando, 10-20 para eles, a Megrove remontaba e poñase por diante de Muros, 10-34 para Pabliño e 10-36 para a Muradana. Con máis dunha motivación extra, a bandeira do día anterior o tentar alcanzar os rivais da zona media e as bandas laranxas en apoio á súa compañeira, os rapaces de Rianxo non baixaban o ritmo e chegaban á cuarta cea boga cun tempo de 13 minutos 48 segundos, superando por 19 segundos a Megrove, que volvía a chegar segunda, e por 24 segundos a Muros, que parecía que comezaba a ceder terreno. Pero non foi así. Na derradeira virada, o tempo da Virxe da Guadalupe foi de 17 minutos 30 segundos, 27 segundos por diante da Megrove e 30 segundos de Muros. A Muradana poñíase a só 3 segundos a falta dun longo. Longo, que de novo liderou Rianxo facendo un tempo de 20 minutos 47 segundos. Un gran tempo final que poñería en apuros aos rivais da seguinte quenda. Por detrás, a Megrove, empurrado polo seu público, aguantou o ritmo de Muros e remotou por diante cun tempo de 21 minutos 22 segundos polos 21 minutos 27 segundos da Muradana. O Centro Deportivo Mariñeiro Mera, o Club de Remo Cabo da Cruz, o Club de Remo Cuca Vilaxoán e o Club de Remo de Bueute Carsa foron os protagonistas da seguinte manga. Como de costume, a quenda dividiuse en dúas loitas. Por un lado, Vilaxón e Bueu, que chegaban á primeira virada en 3 minutos 16 segundos, e por outro, Mera e Cabo. Os de Leiros chegaban en 3 minutos 23 segundos e os de Boiro en 3 minutos 21 segundos, tempos inferiores aos de Rianxo na quenda anterior. Na seguinte virada, Vilaxoán sacoulle 3 segundos a Bueu, 6.33 para Virxe do Carme e 6.36 para Maruxía. A igualdade estaría agora por detrás, 6.46 para Mera e Cabo, que non serían capaces de mellorar os tempos de Rianxo en ningúns dos pastiais seguintes. A loita pola quenda continuaba disputada. Vilaxoán chegaba ao ecuador da proba con 10.08 polos 10 minutos 13 segundos que facía Bueu, só 5 segundos de diferencia. E por detrás, a dianteira agora colle a Mera, que xiraba en 10 minutos 27 segundos deixando a Cabo 2 segundos por detrás. Na cuarta virada, foi onde se empezou a romper a emoción pola cabeza da quenda. Vilaxoán chegaba en 10 minutos 28, sacándolle xa 10 segundos a Maruxía. Mentres Mera e Cabo continuaban ca súa loita particular, 13.54 para a Mariñeira e 13.56 para os do Barbanza. Na última virada nada cambiou e as diferencias seguiron prácticamente igual. 17 minutos 10 segundos para Vilaxoán, 10 segundos por detrás Bueute Carsa, terceiro na Mera con 17 minutos 42 segundos e un segundo por detrás Cabo da Cruz. No último longo, Vilaxoán certificou a súa vitoria e incluso aumentou a diferencia con Bueu. 20 minutos 23 segundos para Virxe do Carme por 20 minutos 38 segundos de Maruxía. E para pechar a quenda, un final moi igualado entre Mera e Cabo. Unha loita moi disputada que finalmente foi pros de Boiro que remontaron e gañaron a Meriñeira cun tempo de 20 minutos 57 segundos, un segundo por diante. Outra regata máis, Vilaxoán marcaba o tempo a batir pros rivais da seguinte quenda. Unha quenda de honra formada polo Club de Remo de Ares, o Club de Remo Mecos Isabel, a Sociedade Deportiva San Bertolomeu Oversi e a Sociedade Deportiva de Tirán. O líder chegaba ao primeiro sector con 3 minutos 15 segundos, 2 segundos mellor que Mecos e Meira e 3 que Tirán.
tempos, os dos tres últimos peores cos de Vilaxoán e Bueu na quenda anterior. Ares, que non perdería a cabeza en ningún momento, chegaba a segunda virada cun tempo de 6 minutos 28 segundos. Por detrás viña toda a emoción, tanto Mecos como Meira e Tirán alternaríanse os postos prácticamente en todas as referencias. Nesta segunda, 6.31 para Meira e 6.32 para as outras dúas embarcacións. Terceiro parcial, o tempo de Ares era de 10 minutos 3 segundos, e seus rivais chegaban en 10 minutos 08 segundos, tempo igualado ao de Vilaxoán na quenda anterior, 4 embarcacións no mesmo segundo. Na cuarta referencia, o tempo de Ares xa era de 13 minutos 39 segundos, e o que chegaba agora segundo era Tirán con 13 minutos 24 segundos, e deixando seus rivais en 13 minutos 26 segundos. Chegábase a derradeira virada con Ares acariciando a vitoria. A Santolalla xiraba en 16 minutos 58 segundos, 7 por diante de Tirán, 9 de Meira e 10 de Mecos. Postos que agora sí non cambiarían. Ares gañaba a regata cun tempo de 20 minutos 9 segundos. Tirán era segunda con 20 minutos 14 segundos, Meira terceira con 20 minutos 16 segundos e Mecos cuarta con 20 minutos 19 segundos. Outra bandeira máis para Ares é unha gran fin de semana para Rianxo, que rematou cun 7º posto ademais da bandeira do día anterior. Nada cambiou na zona alta da clasificación xeral, co Calo Mallot de novo volveu a ser para o Club de Remo Ares. Carme Veiga recibía o premio por parte do concelleiro de Deportes do Grove, Santiago Meis, e posteriormente tamén recibía a 36ª bandeira Concello do Grove por parte do alcalde da vila, José Antonio Cacabelos. Salimos moi mal, a verdade que non estábamos atentos. Salimos un pelín atrás, pero bueno, en nada, ao minuto de salir xa collemos conxunto outra vez de remada e bueno, fomos encontrándonos cómodos e a medida que pasaba a regata fomos aumentando, é verdad que bastante cómodos. Saía ben a regata, mellor que as anteriores. Creo que os seis largos tampouco nos merecieron moito, pero ben, contento. Para mí o resultado foi moi bo. Bueno, unha regata moi dura, seis largos sempre cuesta mucho máis que los cuatro. Las sensaciones dentro del barco fueron bastante buenas. Y nada, se ve que estamos todos os equipos moi igualados, quizás Ares un pelín por encima. Tras lo acontecido no Grove, a clasificación queda da seguinte maneira. Primeira posición para Ares con 44 puntos, segundo Mecos Isabel con 37 puntos, terceiro a Sociedade Deportiva de Tirán con 36, cuarto a Sociedade Deportiva de Meira Oversea con 35, quinta Cuca Vilaxoán con 28, sexta Huete Carsa con 24 puntos, séptima Cabo da Cruz con 18 puntos, oitavo Mera con 16 puntos, novena Rianxo con 14, décimo e undécimo Ame Grove Muros con 6 puntos cada una.